O futuro dos aproximadamente 150 traballadores actuais da planta de compostaxe de Lousame pende dun fío. En setembro vence a actual concesión coa empresa concesionaria, FCC, e a continuidade da planta de tratamento está no aire. Por esta razón, dende o Comité de Empresa instase á Mancomunidade Serra do Barbanza, que realiza a xestión integral dos residuos domésticos dun total de 9 concellos, a que asuma as súas responsabilidades para darlle continuidade ao proxecto. E vamos a instar á Mancomunidade para que asuma as súas responsabilidades, non? Porque acaba o contrato no 2023, están no aire os postos de traballo de 140 personas, non? Pedimos que convoquen unha asamblea que asuma as súas responsabilidades, non? Para darlle maior continuidade a este proxecto. Levamos moito tempo denunciando que haxa unha xestión administrativa, unha xerencia, e que se ocupen de que este perdure, que este sistema de tratamento que siga continuando, non? Porque é máis efectivo, máis ecolóxico, con postos de traballo de proximidade. Sigue sin nombrear ningún xerente, os secretarios van e veñen, entonces isto necesita dun personal administrativo permanente, non é continuo. Non pode pasar a xerencia e a responsabilidade dun alcalde a outro e que non se dote deses postos administrativos. O Comité de Empresa reuniuse hai uns días con representantes do Bloque Nacionalista Galego, que lle volveron a reiterar o seu apoio. Os nacionalistas inciden na necesidade de que as administracións, tanto central como autonómica, se impliquen con este proxecto e así garantir a continuidade da planta. Imos de novo a instar á Xunta a que colabore. Xa o fixemos en outras ocasións. A Xunta de Galiza, todo o mundo sabe que ten outro modelo, que é o modelo Sogama, que é o modelo de queimar. Evidentemente o Bloque Nacionalista Galego aposta por este sistema. É obvio que fan falta modificacións, pero é un sistema perfectamente válido que pode ter continuidade se hai o apoio político e económico suficiente. Esta planta encaixa perfectamente dentro dos parámetros legais e que nesa liña o Ministerio que ten que ter non é poñer ningún tipo de atranco, sino todo o contrario, apoiar a continuidade da planta por todos os medios que teña o seu dispor. Esa é a proposta que fai o BNG, as iniciativas que fai o BNG, que nos esperamos tamén que teña unha resposta positiva por parte do Ministerio, porque como decía o presidente, como decía Rosana, nos temos a plena convicción de que isto ten que continuar e vai continuar porque é a mellor opción que temos neste momento sobre a mesa, non?